Despois de 5 días de troula, as festas do verán de Boiro chegan hoxe ao seu remate. Ao longo dos días foron moitas as actividades incluídas no programa, dirixidas a satisfacer os gustos de todo tipo de públicos. Aínda así, na programación tivo un papel destacado a música, con actuacións de grupos como Café Quijano ou Treixadura, bandas tributo a Alejandro Sanz ou a Queen, sen esquecer tampouco a Terbutalina ou Amparanoia. Un dos puntos quentes das festas foi a Praza de Galicia. Alí desenvolvéronse a maior parte das actuacións musicais, no que as verbenas a cargo das mellores orquestras de Galicia tiveron tamén un forte tirón entre o público. Onte actuaron precisamente dúas das mellores, el Combo Dominicano e París de Noia. Había moita gana de festa. E veño de traballar e ahora viñemos pa aquí, e pasela. E mañá outra vez. Mañá outra vez. Xa viñemos o fin de semana e hoxe acabo de chegar de traballar. É dicir que tes resaca xa. No. Aínda no. Temos fillos, non podemos andar de resaca. Ah. No, todos os días. E mañán tamén. Mañán tamén. Xa, e despois a descansar, cantos días? Ningún día. Hai que recuperarse. Hai que recuperarse. E para hoxe xa último día, máis música, coas actuacións da Orquestra Panorama, o grupo local Triángulo de Amor Bizarro e DJ Matrek.